Os veciños dunha aldea ribeirense denuncian o mal olor que está a desprender fortemente dende onte un cabalo que morreu desnucado no medio da carretera e que un matrimonio da zona se veu obrigado a arredar para evitar accidentes de tráfico. Agora mesmo o cabalo está na porta do cortello dos veciños ribeirenses. O cadáver está tapado cunha lona e ten esterco para camuflar o cheirume. De arriba. Un animal patinou na carretera e ao patinar dou a cabeza contra a esquina daquela acera que fai máis alta ali onde viven os señores estes que viven aí nos pisos. E despois arrastrouse para aquí, para diante da casa, porque quedaron de vir o viernes a buscarlo. Isto foi o jueves, verdad? Foi o jueves ás 3 da tarde. Chamouse ao instante, apartouse para aquí, por evitar que de viernes hai moita movida por aquí, evitar algún accidente, apartámoslo para ali pensando que nos iban a vir o viernes buscar, se non buscábamos este poblano. Eu non teño máis que dizer. Eu a salín xa ao sábado, ao ver que non me viñan, fun a que máis me preocupo, que non podo nin entrar na curta xunto aos animales. Os ás 8 da mañán, quitar o leite, nos quitar para fora. Non podemos facer máis. Tal e como comentou unha veciña, o mamífero fora vendido o día anterior da súa morte o pasado xoves e a súa entrega aos novos donos ia proceder o mesmo día. E o número, porque eu o que tiña era o das vacas. Ao instante chamou diante de min, aquí diante da miña casa, e dixeronlle o chavalo a darlle o nome da raza do cabalo e o tempo que tiña todo. Bueno, pero este é o número das vacas. Tens que chamar o outro número. Volveu a chamar o outro número co teléfono da nai, porque o dele xa non lle tiña saldo. Fixeron-no chamar non sei cantas veces. Localizounos, pero dixeron co camión que xa salira, que tiñan que esperar o día seguinte. O día seguinte era o viernes. A ver, quen esperaba que chegara isto así? Eu non podo dixer máis. O animal xa está asegurando. Pero disto casi o primeiro día, que a calor que hai, nós botándolle agua e procurando con esa tela que é asfáltica, tendo porque non vai a marcheiro aínda para fora, por as moscas, botámoslle a palla por encima, veu a policía, chamou a medio ambiente, que tampouco non podían facer nada, que xa sabían que estaba o camión avisado hasta lunes. Que lunes o dono tamén foi á comisaría, e que o lunes a hora de comer, se non viñan, entón que chamaran eles, que foran eles ali, que entón que se que denunciaban ao camión. Pero os que viñeron aquí nin sabían que os donos foran á comisaría. O dono do cabalo puxose en contacto cos correspondentes da Xunta o día da morte do seu animal. Dende o goberno dixeron que recollerían os restos o día seguinte. A día de hoxe o cabalo segue á beira da porta dunha familia que non ten nada que ver co asunto.